hoxe na 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro temos orgullo e satisfacción de recibir a unha muller dos pés á cabeza. A conselleira de Medio Rural, María José Gómez, moi boas, moi benvida a Ribadavia, veciña de Guntín, veciña dunha provincia amiga como é Lugo, e unha muller que, desde a súa perspectiva, como está vivindo a Feira do Viño do Ribeiro. Pois moi bo día, moitísimas grazas. Pois para min é un inmenso honor estar hoxe aquí un ano máis nesa 63 edición do Viño do Ribeiro, un viño que é pois o embaixador dunha comarca que representa a tradición, a innovación e esa aposta pola calidade, dende os viticultores aos colleiteiros e aos adegueiros, hoxe amosan aquí, non? O mellor traballo de todo o ano, pero tamén esa representación do que é a esencia da comarca do Ribeiro, que é pois, o seu viño. Vivindo un día especial, fai un tempo maravilloso, xa ten catado vostede, conselleira, os nosos blancos, os nosos tintos, que opina? Pois dependendo do momento, calquera, brancos ou tintos son excelentes, porque ambos os dous pois son, como dicía, representantes desa calidade, dese bo facer, dese traballo ao longo da historia na DO máis antiga de Galicia, unha DO que despunta por esa calidade. Non? Pois simplemente, con vostede, se me permite, facemos un brindis polo Ribeiro. Por suposto. Viva o Viño do Ribeiro! Longa vida ao Ribeiro.